Ola, son Mero. Lembrades, non hai moito estuvemos celebrando as nosas letras. Cantamos todos xuntos en galego. E foi un día precioso. Eu teño unha lembranza moi bonita daquilo. Agora sei da vosa aventura de falar durante 3 semanas en galego. E entón eu quero vos animar, decirvos que é posible, que venceredes e exercer todo día as 24 horas, incluso os soños de pola noite, van ser en galego, que chegaredes a facelo, que será un soño maravilloso. Eu estou aquí para animarvos, para decirvos que vai ser un completo éxito, que habedes triunfar, non vos deixedes comer nin por vergoñas nin por temores. E ademais de exercer a nosa propia lingua, estaredes traballando a prol da nosa dignidade. Veredes que ademais de falar a nosa lingua, a nosa, a propia, estaredes traballando para recuperar a dignidade que merecemos.